Ola! Hoxe, a profe Laura E o profe Juan, imos vos a contar un pouco de mal humor. Un día, Pete e Pat saíron a navegar nas súas barcas ata que se atoparon. Ola, Pete! Hola, Pat. Cando Pete atopou a Pat, tiveron ganas de facer un anaco de camiño xuntos. Levábanse tan ben que se fixeron inseparables, polo que uniron as súas barcas para continuar ca viaxe. Estaban tan felices que pasaban o día xogando e rindo. A vida era alegre e doce. Nada lles podía pasar. Pero pouco a pouco a viaxe volveuse monótona. Coidado. Desculpa. Pete e Pat xa non se levaban tan ben. É por ali. No, é por ali. E desta forma aparece entre eles un pouco de mal humor. Que comezou a crecer. E a crecer. Pat, estás aí? Pete? O mal humor creceu tanto que de pronto a barca partiuse. Que podían facer para volver a toparse? Cada un agarrou o fío do problema por un extremo e puxéronse a desfacer os nós con delicadeza, un a un. Non foi doado, levoulles moito tempo. A medida que os nós se ían desfacendo, as barcas íanse achegando de novo. Pero cando Pete e Pat se volveron a topar, estaban tan contentos. O noso mal humor. Só era iso. Que o mal humor desapareceu por completo. Que parvos fomos. Pois sí. E xuntos continuaron moi felices navegando. E ata aquí o noso conta que te conta. Desexamos vos a todas e a todos un Bo Nadal!